Como miramos que aquilo iba a retrasarse moitísimo, nós non somos uns portentados da vida, precisamente, necesitamos generar ingresos e non podíamos esperar 7 anos para 7 anos que nós non sabíamos quanto iba a durar. Convocar de espaldas público nunha nave aquí en Vigo, empezamos o proxecto todo, o proxecto de I+D coa Universidade de Vigo. O proxecto de I+D consistiu en desenrolar os produtos do mar da terra. En aquel momento estamos máis especializados no mar, nos denominados platos de quinta gama. Os platos de quinta gama. Os platos de quinta gama son platos completamente rematados, por seu paso a guarnición ou por súa salsa, que simplemente se regeneran, se quedan, están cociñados xa. Sin nos nosos casos, sin ningún tipo de aditivo, ni conservante artificial, etc. O problema de non utilizar conservantes e unhas novas técnicas de cociña que non se sabía nada. Empezamos ese proxecto de I+D, desenrolouse de un lugar os primeiros líneas de platos, o cal empezamos a comercializar pouquinho a pouco en pequenas tendas, a través da web. Nos queremos enfocarnos a web para eliminar intermediación, que en algúns casos son necesarios, a intermediación en algúns casos para que chegue a certos sitios son necesarios, pero na maioría deles son moitos, o único que fan é incrementar os precios dos produtos, sin aportar nada, entón, aos produtos. Entón, pois, comenzamos esa andadura, gañamos o premio Inoforno, no Fondo Gastronómico 2010 en Santiago, con mis follas de pulpo que José Simón sobre espagueti e sepia, que axiños de Xamón da Cañiza. E, bueno, aí como que empezamos a creernos que isto podía funcionar. Nos, ainda que ahora traballamos de área de marisco, mercado, traballamos máis cousas, pero si falo moito fincapé nos platos de quinta gama, porque era unha cousa que todos temos pouco tempo ao longo do día para comer san, sobre todo. E, bueno, nosos primeiros foi a partir de aí cando empezamos a desenvolver este tipo de platos. Os meses, os anos seguiron pasando, o trámite todo de papeleo seguiu adiante e, por fin, en outubro de 2012, 11 de outubro, abrimos Bengoa por Robedo. Estuvimos un ano, os últimos 6 meses, un ano, pechamos aquí as instalacións en Vigo e xa montamos o que realmente queríamos. Na antigua fábrica de Salgadura, pois, ahora vos poñerei un vídeo un pouco para que vexades visualmente en que consiste, a entorna e o propio establecemento de instalacións. Que queríamos conxugar aí? Pois conxugar distintas actividades en torno á gastronomía. Por que en Corruedo? Primeiro porque esta fábrica de Salgadura era unha oportunidade moi boa para levar a cabo. Miña familia, mis avós, todos son de Corruedo, vivían na casa onde estaban as Salgaduras. E por que en Corruedo? Porque moita xente nos pregunta por que non en Santiago, en Vigo, en Coruña. Bueno, pois porque creemos que ahora mismo que a logística que hai hoxe en día, que a mobilidade, que as infraestructuras que temos hoxe en día, podemos, non fai falta deslocalizarse nin irse a cidade, que tamén queremos aportar un pequeno gran área para xerar postos de traballo nun sitio bastante deprimido, que só había dependencias de postos de traballo do mar, moi pouco especializados, e na construcción, na época de construcción. Creemos que cando te dedicas a gastronomía, a restauración, a quinta gama, o cometido que fez oso tamén que esos postos de traballo se vayan implementando, se vayan formando e vayan desenrolándose de tal forma que esas personas pues teñen un bagaxe xa de saber facer as cousas, non só ese traballo, eso implica que se abra o abanico de posibilidades de desenrolar unha zona. Nos obviamente non somos unha ONG, pero sí creemos que cada empresa que se monte ten unha labor sempre sociocultural, en este caso. Cada unha escolla a súa cultura para a nosa cultura galega. Que pasaba? Hasta ahora Galicia foi sempre un país que meramente extractivo, a man de obra, moi boa man de obra, moi traballadores, de feito ese estereotipo que hai fora de Galicia. Acabamos de gravar para o comando da autoridade, que vieron a gravar estes 2 días, precisamente un programa para sacar esos estereotipos fora de borralos un pouco. Os estereotipos que hai que o galego é traballador, bueno, os típicos, non? Suben e baixan, etc. E a verdade é que todo eso para min non ten un fundamento, non? E a nosa forma de mostrarlo
Que pasa? Que non é normal que en Galicia teníamos unha das mellores materias primas do mar, da terra, carnes, peixes, mariscos, vegetales tamén, pero esos son os criterios principais, e queremos neso. Entón, para nós queremos aportar cousas que queden aquí en Galicia. Si somos os mellores en peixe, un dos mellores, temos que ser os mellores en coñecela e poder tratarla. Hasta ahora, pues, toda esta quinta gama que vos comentaba al principio, Cataluña e Madrid estaban facendo a nivel de parte da investigación de esas rolas e cosas. Por sorte, a día de hoxe non só somos nós, por quinta gama de peixe posiblemente sí, pero produtos lácteos, porque en Benboa e Corruedo aparte temos un mercado, temos unha zona de mercado de produtos galegos, unha taberna, despois de gustar uns pinchos e viños da terra e algúns de fora, e despois un obradoiro, non chamamos obradoiro, non restaurante, porque ten unha cociña así a vista onde a xente pode entrar e escoller no mercado, na peixería, o peixe e a peza que quere comer, ou se quere marisco, incluso baixar a cetaria e ir a visitar e escoller a peza que quere comer. Sempre para nós é importante que interactúe sempre o comensal ca materia prima e que se vexa como se elabora. Bueno, pois nese mercado de produtos galegos non só son nosos, son de outras pequenas explotacións galegas, e agora nos estamos dando conta que desde aí un par de anos, 3 anos, están salindo ao mercado un lote de produtos moi artesanos, de primeira calidade, e quizás nós como galegos deberíamos ser os primeiros en apoialos consumindo, ¿no? Porque a verdade que son espectaculares, están moi valorados fora de Galicia. Aquí quizás, pois, non sei se alguén que traballa nunha grande superficie, pero quizás por culpa de grandes superficies, por botar a culpa a alguén, é moi difícil chegar a xente. Nós, ahora mismo, desde o Foro Gastronómico de Coruña, que foi aí un mes e pico, presentamos aí os platos, estamos empezando esa labor de venta, que é unha labor de venta de tú a tú, a través da web, por teléfono, e a verdade é que a xente que proba repite, e gusta moito, porque facemos cousas que hasta ahora non se facían, pues, entregar, pues, por exemplo, unha raya galega, ou as súas patacas, unha ovaliza salvaxe con verduriñas, son peixes que normalmente non se empregan en platos. E realmente están gustando moito, tanto en Galicia como fora de Galicia. Os que proban, repiten, creo que sí que hai esa posibilidade ahora de comprar produto galego moi traballado en precios bastante razoables, non só os nosos, sino de outras explotacións.